Eu son Juan Carlos Varela Aguiar, son o presidente das Salves e dos Remedios e agora estamos en Bexán, un pobo da parroquia de Diomonde. A SAT somos 9 socios, todos da familia, pero a parte da nosa propia uva, pois compramos uva a viticultores da zona. Estamos hoxe en día traballando pois, con os 40, 50 viticultores da zona, a parte da nosa propia uva. O 95% son xente maior e nos compramos pois, o excedente da uva que lle sobra pois, de facer o viño para o seu propio autoconsumo. Cando se empezou a facer o xermen da denominación de orixe Ribeira Sacra, pois nos veíamos que aquí estaban quedando os viñedos abandonados porque non había salida para a uva nin para o viño. Entonces decidimos pois, facer unha adega para darlle salida á nosa propia uva e máis aos excedentes que podían ter os veciños daqui destes povos, estas parroquias da zona. Nos como a superficie propia da adega, máis superficie, digamos, dos socios, estamos nunhas 4 hectáreas, máis ou menos, 4 hectáreas e algo. Pero o problema é que repartidas, pois, en, creo que 40 e algo parcelas. Vamos a ver, desde os tratamientos, desde a poda, incluso a vendimia. En algunos casos, pois, na vendimia podemos nos axudar nas viñas que temos máis accesibles pois, dunha carretilla de orugas, como moito, o resto pois, temos que sacar ao lombo. Todos os traballos os facemos de xeito manual, non temos ningún tipo de mecanización posible. O resto do ano non solemos empregar a nadie, solemos facer o traballo todo pois, os propios socios. E durante a vendimia, sí que a parte de nós e a familia, pois, sempre solemos empregar a 5 ou 6 vendimiadores externos que contratamos a parte dos socios e máis a familia. Entre 15 e 20 días, pero non por tela que facer nesas condicións, porque sería cuestión de, ao mellor, pois, dispoñer de máis xente para facela. Mais ben porque a maduración tamén vai sendo paulatina. Pois empezamos normalmente sempre por o godello, que é a que madura máis cedo, e despois vamos seguindo para as outras variedades, a medida que van alcanzando a maduración óptima. Elaboramos só un tinto de mencía xoven e un branco de godello albariño treixadura tamén xoven. Despois que a veces os embotellamos con distintas marcas, pero o viño é un único viño. Podemos rondar sobre os 50.000 litros de viño tinto e no branco podemos andar por os 15.000 litros máis ou menos. Así. Nós maioritariamente a nosa maior parte da produción vendese en Galicia. Tamén vendemos algo a outras zonas de España, algo tamén ao estranxeiro, pero o 80 e moitos % do noso viño, ou 90, pois vendese dentro de Galicia. Despois tamén, pois, bueno, temos algo de mercado pois, en Cataluña, algo de mercado en Baleares, algo de mercado en distintos puntos de España, e despois, pois, fora de España, pois, temos mandado viño a Estados Unidos, temos mandado viño a Holanda, a Alemania, incluso a Rumanía, a Perú, bueno, diferentes, pero son cantidades pequenas, porque tamén costa, claro, que os nosos viños entren en zonas nas que non son conocidos. Nos levamos xa bastantes anos, máis ou menos estabilizados na mesma cantidad de uva que elaboramos, tampouco temos planes de expansión, porque digamos que a nosa filosofía cando montamos isto non foi de facer unha gran empresa, de ter moitas ganancias, tal, senón, como que te decía, pois un pouco de preservación da paisaxe, de preservación do entorno, e que por lo menos pois que a adega dea para manterse, aunque non nos fagamos ricos con ele. O que pasa é que tamén se debía contar máis ca xente da zona a hora de facer as declaracións da zona Patrimonio da Humanidade e que despois non sean só inconvenientes ou que lle produzca os que habitamos aquí, que tamén teñamos alguna vantaxe.